años cando acende o sol, onde os meus olliños e esta vida miña, cando no meu peito toque o apagón, eu porei a calma vos a ser. As traballadoras e traballadores levaban anos soportando injusticias, levaban anos sustendo o sector con salarios baixos, con xornadas abusivas, e decidiron dar o paso e dicir abonda ata aquí. Partíamos dun SMI, que é moi duro, é dicir, traballa ti 40-41 horas semanais por debaixo do SMI. É que é ridículo, non tiña cabida, non tiña razón de ser. Pois partíamos dun convenio que se negociara un pouco a tracción, non? Había unha unidade sindical que pretendía conseguir unhas melloras e, ao final, bueno, só algúns dos sindicatos asinaron e conseguiron un convenio raquítico que, ao final, o que fixo é que, cando chegamos a este momento, 4 anos despois, estábamos no SMI e perdéramos un poder adquisitivo tremendo. É que se perdeu moitos cartos, ao redor de 1.000 euros brutos o ano, por cada ano, de convenio que eran 4 anos. Entón, nosotros o que pedíamos sempre foi unha equiparación salarial igual ou superior a Pontevedra e Coruña, para ter uns salarios dignos e decentes. Unha vez aclarado este termo, empezamos a negociar, empezamos a unirnos e dixemos, unimos? Sí, todos a unha. E nos encontramos cun muro enfrente que non quería, que nos negaba todo. Entón, pois abriuse ese camiño a que nos juntásemos e aparte que a xente o necesitaba, non? As traballadoras necesitaban sentir que estábamos todos nun camiño común para chegar un momento tomar as decisións que se tomasen e saber se realmente merecía a pena apoiar o que nos estamos reivindicando. Os 4 sindicatos unidos, fortes fronte a patronal, porque machacábanos, pero nós sabíamos que tiñamos unha forza superior detrás, que era a xente traballadora. A patronal fai o papel de presionar, non che vou dar, e tú tens que levar argumentos sólidos e convenientes para dicir, ei, como que non vas dar? Se non das, facemos unha folga. A movilización foi enorme. Houbo unhas manifestacións que foron multitudinarias, que en Ourense poucas veces se viu, o sea, con asuntos se pode comparar con a manifestación, por exemplo, de Nunca Máis ou de Non á Guerra e tal, que foran tamén tremendas. Tivemos o apoio de moitísima xente de fora do sector, incluso das familias, obviamente, e grazas a iso a xente movese moito. A patronal viu que nos tiña en contra grazas a iso, e si, eu penso que foi determinante porque viu que o sector non ia ficar calado. Entonces o noso traballo principalmente era informar os traballadores de todos os supermercados, de Freud, de Gadis, de Cuevas, de todos. Incluso xente de outros supermercados que non pertenecen ao convenio, podemos dicir Eroski, Mercadona, que se asumiron a dicir estamos con vos, vamos a respaldar, moita xente veu en apoio ás folgas. Eso quere dicir que o traballo dos nosos, os 4 sindicatos unidos, foi un exemplo. E o cabreo xeralizado ante a actitude patronal era iso, era xenérico, era unánime, prácticamente todo o mundo ia a par, non se vía para nada desunión, igual que os sindicatos estábamos nese momento unidos, a xente aínda o estaba máis.
Tivemos unha que se fixo efectiva de 2 días máis de folga, na que tivemos o mesmo apoio, unha segunda manifestación igual de multitudinaria ou máis. Nunca antes na historia de Ourense, recordo encher a Plaza Maior do Concello de Ourense cunha folga tan grande que estaba a plaza chea. Se encheron as rúas de dignidade. A sociedade tiña moito interese e preguntaba cando ibas a un comercio, cando ibas a unha tenda, tiña interese, quería apoiar, non, ao sector, porque non daba crédito realmente a situación que estaban vivindo estas traballadores e traballadores. Esa unha terceira, que ao final foi a que se desconvocou porque chegamos a un acordo. Pero sí, tivemos que forzar a máquina completamente e a xente non lle foi nada fácil. Ainda así, a xente tivo esa coraxe e esa dignidade de seguir até o último momento e de apoiar o que nos estábamos facendo na mesa en todo momento. Despois de unha reunión e outra e a patronal tirando tensión en todo momento, se meteu o Consello Regulador por medio. Co Consello Regulador por medio tampouco foi moito millor hasta que por fin se encontrou un camiño no que se dixo, bueno, si partimos de 16.100 habrá que chegar a 18.100. Entonces se chegou a firmar no ano 25 unha suba de 2.000 euros brutos, porque de 16.100 é pouco a 18.100, son prácticamente 2.000 euros brutos. Entonces, cando chegamos a dicir, bueno, pues vale, este ano 18.100, o ano 26, no que estamos actualmente, brutos, falo de 19.250, se non me equivoco. Entón, os vindeiros próximos anos, temos unha cláusula que é o incremento do IPC. Temos un 2,5, se non me equivoco, garantizo, máis o incremento do IPC para o ano 27 ou 28. Que máis que hemos conseguido? Pois hemos conseguir 3 fines de semana de calidade ao ano, que iso antes non o tiñamos. Temos un día máis de vacacións ao ano. Bueno, son pequenos cousas, pero que a hora de cobrar un pouco máis de soldo, un pouco máis de vacacións, un pouco máis de descanso, sí, é importante. O primeiro lugar o que se conseguiu é dicerlle ás empresas que estamos aí, que non nos poden tomar o pelo, que independentemente do que desexan e tal, e que se teñen beneficios que se teñen que repartir. Que se conseguiu que a xente tamén vise que era capaz, que protestando se conseguen cousas. O que vivimos no conflito do comercio de alimentación de Ourense marcou un antes e un despois. Non foi só unha mobilización, senón que foi un despertar colectivo. Eu estou convencida de que ese paso non foi simbólico, senón que abriu camiño a outros sectores e dar voz tamén aos sectores feminizados como é os supermercados, o comercio de alimentación, de inmensamente as traballadoras son mulleres que alzaron a voz por vez primeira e que é un acto de valentía importante e moi recoñecible. Entonces, moitas grazas a todas e todas por dar o paso e aquí estamos na loita como sempre.